Todo o que nos rodea, e tamén nós mesmos, estamos compostos por partículas. Pero a diferencia do que tocamos ou vemos a simple vista, non podemos cortalas pola metade con coitelo para ver como son por dentro. Os físicos deron cunha solución elegante e enxeñosa para este problema: facer que choquen con tanta forza que poidamos romper a materia e incluso descubrir novas partículas elementais. Iso é o que ocorre dentro de aceleradores como o Gran Colisionador de Hadróns do CERN na fronteira entre Francia e Suíza. O Instituto Galego de Física de Altas Enerxías da Universidade de Santiago leva anos participando activamente nos experimentos do CERN para descubrir máis sobre as orixes do universo. Trátase de entender de que se compón a materia, por que se creou ou como se mantén unida. As colisións de partículas nos aceleradores a velocidades cercanas á da luz permítenos recrear como era ese universo primitivo. O IGFAE traballa no experimento LHCb do CERN, asumindo responsabilidades importantes en áreas técnicas como a electrónica, os fotodetectores ou os sistemas de arrefriado. O obxectivo deste experimento é saber por que a materia foi capaz de impoñerse sobre a antimateria para dar lugar ao universo que coñecemos. Ademais, no IGFAE tamén se investiga con datos producidos por ALICE, outro proxecto estrela do CERN. Aquí, estúdanse modelos que simulan condicións extremas como as que se deron nas millonésimas de segundo despois do Big Bang, con temperaturas centos de miles de veces superiores ás do núcleo solar. É moi posible que naquel momento houvese máis tipos de partículas que as que quedan hoxe. Simular esas condicións permítenos saber máis sobre esas partículas ou como se formaron os bloques básicos da materia, como protóns e neutróns formados polos quarks. O CERN é unha das instalacións científicas máis avanzadas e sofisticadas do mundo. E os seus avances teñen selo e participación galega. Física de altísimo nivel, con proxección internacional e de futuro.